San Cibrao de Las. Gustouche. Me encantó. Isto está no Concello de San Amaro, porque antes che dixen, un poquinho de Carballiño para diante, pero non, isto é de quedar, eu creo que é o Concello de San Amaro, cada un que leve o seu, que Carballiño xa ten outras cousas tamén importantes da categoría. Sí. Que, por cierto, tenemos que ir outro día a Bande. Temos que ir a Bande e temos que, porque estuve embarrenando outra das cousas que é importante, sabes que nós somos así, de reivindicar a figura de Antonio Palacios, o arquitecto tamén galego que non ten por que levarse todo o mérito Gaudí. E non facemos as fotografías de aquí e os de Jai Galicia de Madrid, que espabilen, que collan a cámara e que vayan tamén facer a obra que deixou Antonio Palacios alá, na capital. Vale, hai que ponernos a traballar. Que non é todo que o fagamos nós, que fagan eles tamén un pouquiño. Loli, que nos acostume, porque nos así tamén nos damos o lujo de tomar un pulpo, un algo, un extraordinario. Eles non. Esas imágenes non llas pasamos. Pero bueno, vamos á cousa. Isto é precioso. Isto é precioso, non mirara, pero é grande. Pero estuveras noutros castros, verdad? Sí, pero como este non. Eu pregunto, por que este castro é menos coñecido ou se dou menos importancia sabendo a envergadura que é, porque mira, Gocende, o de Santa Tegra, efectivamente, pois non entendo, o de Santa Eugenia de Ribeira, non entendo, o que está ali no mar, o de Baroña, non entendo, e aparece un montón de guías, este parece o patito feo de... E, sin embargo, para min é un dos máis bonitos. Ao mellor é que non somos raros, vaite a saber, ao mellor temos un problema de justos, Loli. Agora vamos ir ao centro de interpretación, porque está demais, hai un centro de interpretación que abría, creo que as 5, e que ali podemos seguro, porque virei unhas imaxes e teñen incluso algúns elementos dos que encontraban no castro, creo que pode ser unha boa aventura. E para rematala? Vale, pois veña, vámonos alá, con el pelo al viento. Moi ben, que se agradece. Sí, señor, sí.